Gandeiros de toda a comarca están invitados a participar nunha charla organizada pola Extensión Agraria sobre a reforma da PAC. O encargado de explicar detalladamente o asunto será Fernando López López, xefe do servicio Foga en Lugo. A charla celebrarase mañá 12 no local do sindicato situado na Praza de Galicia Enchantada.